máis vinculadas á economía productiva dos distintos territorios, as entidades que atendendo a súa propia natureza fundacional teñen unha orientación máis social. En definitiva, non aprender das cousas da crise, sino aproveitar a crise como coartada para que nos haya fortalecido sexa o gran capital financiero especulativo. Este é o contexto real no que nos movemos. E eu pido-vos que reflexionedes un momentiño sobre as consecuencias que para Galiza tería o feito de que as caixas de aforro galegas pudesen desaparecer fosen absorbidas por caixas de aforro de fora. Isto significaría, pois, simplemente que Galiza se quedaría sen institucións financeiras propias, sen entidades financeiras propias. Ao longo das últimas décadas fomos vendo como prácticamente todos os bancos galegos foron desaparecendo, foron absorbidos por grandes grupos bancarios españoles, as caixas de aforro pois pasarían a de perder a súa natureza galega ser absorbidas por caixas de fora. Isto que provocaría? Pois, en primeiro lugar, provocaría a ausencia de financiación autóctona. Ter que depender para a financiación de entidades financeiras que teñan o seu centro de decisión fora de Galiza. Reparade o que eso pode significar, para empezar, para as propias institucións galegas, para o goberno galego, goberne quen goberne o goberno galego, para o goberno galego, para os concellos, que moitas veces non teñen liquidez suficiente, teñen que recurrir á financiación de entidades financeiras para desenvolver os seus programas e as súas actuacións. Reparade o que iso representaría para as pequenas e medianas empresas, para os autónomos, o feito de que, ao final, a súa posible financiación dependa de entidades que teñen o seu centro de decisión fora de Galiza e que están, por lo tanto, moito máis desvinculadas da economía galega e, por lo tanto, das nosas necesidades. Reparade no que iso representaría en canto perigo dunha expatriación aínda moito maior dos nosos aforros. Aquí o aforro dos galegos sexa utilizado para invertir noutros territorios e que non contribúa ao desenvolvemento do noso país. Ou pensade o perigo que representaría en canto a que Galiza perda a capacidade de xestión da obra social das caixas de aforro. Sabedes que as caixas de aforro son entidades que non teñen ánimo de lucro, que teñen que destinar os seus excedentes ao seu propio desenvolvemento como entidades e o investimento en obra social. A obra social das dúas grandes caixas de aforro galegas que seguen existindo, Caixa Galiza, Caixa Nova, representou nos últimos 5 anos 700 millóns de euros, no último ano representou 168 millóns de euros. Reparade o que significaría que esa obra social se pasase a destinar por unha gran caixa co seu centro de decisión fora de Galiza. Eso creo que o contexto do que está acontecendo no Estado español. Tanto é así que unha vez aprobado o FROB, que se crease esta institución, este instrumento, para favorecer ese proceso de concentración das caixas, das características que antes acabo de describir, houve reaccións inmediatas en contra desa operación por parte de Cataluña, por parte de Andalucía, por parte de Extremadura. Reparade que estou mencionando comunidades gobernadas en solitario ou en coalición, todas elas por o Partido Socialista, o mismo partido que goberna no Estado, o mismo partido do goberno que presentou este decreto de lei ao Congreso dos Diputados e que acabou negociando e aprobando o Partido Popular. E reparade que ante ese contexto, ante ese escenario, ante esa situación, a maioría das comunidades autónomas reaccionaron, por así decirlo, rearmados. Si se vai a un escenario de concentración, si se vai a favorecer a reducción drástica do número de caixas de aforro, evitemos que absorban as nosas caixas, evitemos que nos quedemos sen institucións financeiras propias e, por lo tanto, dimensionemos as nosas caixas para prepararnos ante ese perigo. E así, non só en Cataluña, non só en Andalucía, sino tamén en comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, como Castela e León, como na Comunidade Valenciana, por exemplo,
hai operacións en marcha para que haxa unha integración das caixas de aforro desas comunidades e así blindarlas, protexelas ante o perigo de que sexan absorbidas por caixas de fora. Tendo en conta, para analizar o contexto no que nos movemos, que ademais existía un diseño que incluso chegou a traducirse nun principio de acordo entre os máis altos directivos para que Caja Madrid, por exemplo, absorbese Caixa Galicia e absorbese tamén a Caixa do Mediterráneo da Comunidade Valenciana de cara a facer de Caja Madrid a gran caixa de aforros española. O desembarco de Rodrigo Rato en Caja Madrid ten que moito a ver con ese diseño. Por lo tanto, ese é o contexto no que nos movemos. E foi nese contexto no que o Bloque Nacionalista Galego puxo sobre a mesa a necesidade de que as dúas caixas galegas se fusionasen. Porque para nós, o fundamental sempre é a defensa dos intereses do país. Galicia non se pode permitir o luxo de perder as súas institucións financeiras propias. E antes de que ninguna outra forza política se definise ao respecto, o Bloque Nacionalista Galego, no mes de agosto, alertou deste perigo, alertou deste problema e manifestou a súa posición clara a favor de que se fusionasen as dúas caixas galegas para crear unha gran caixa galega e blindar, por lo tanto, esas caixas do perigo de ser absorbidas por caixas de fora. Unha fusión a todo isto que non sempre entendimos nos seguintes términos. En primeiro lugar, unha fusión equilibrada para evitar resistencias por parte de intereses locais, para evitar perigos de que pense de que unha fusión que conleve a absorción da pequena pola máis grande, neste caso a absorción de Caixa Nova por Caixa Galicia, signifique un perxuízo para os territorios os que está máis vinculado, neste caso a Caixa máis pequena, a Caixa Nova. Non sempre defendimos que tiña que ser unha fusión en términos de paridade, en términos de igualdade, unha fusión, por lo tanto, equilibrada, unha fusión en condicións de igualdade, que se tería que traducir logo de producirse, incluso nunha distribución de sedes que asegure un equilibrio territorial para que todos saian gañando, todos saian perdendo. Eu pido-vos tamén que reflexionedes cando falamos da necesidade de que as dúas caixas galegas se fusionen sobre varios aspectos. En primeiro lugar, as opcións reais, tendo en conta como está o escenario, tendo en conta todos os movimentos que hai no Estado español, tendo en conta os instrumentos que puxo o Goberno de España con este decreto de lei en mans do Banco de España para forzar a reestruturación a súa medida deste sector, as opcións reais neste momento non é se sigue habendo dúas caixas galegas ou as opcións reais son ou hai unha gran caixa galega ou nos quedamos sin. Esas son as opcións reais, porque existía a operación do principio de acordo para que Caixa Galicia fose absorbida por Caja Madrid e Caixa Nova está plantexando como alternativa crear un instrumento de fusión de determinadas áreas de negocio con outras caixas de fora de Galicia en particular, con Caixas Tur, que non hai ningún experto que discuta que así conleva o inicio dun proceso de fusión irreversible, conduce a fusión definitiva de ambas entidades, e Caixas Tur ten máis dimensión que Caixa Nova, por lo tanto, na práctica sería unha asociación de Caixa Nova por Caja Astur. En definitiva, as opcións reais neste momento é o Galicia avanza cara unha fusión das súas caixas, se dota dunha gran caixa, o Galicia se queda sin ninguna caixa de aforros. Alguns dos que argumentan en contra da fusión apelan a que no sector financiero é moi importante que exista competencia, e se se fusionan Caixa Galicia e Caixa Nova non existiría competencia e iso posibilitaría os intereses dos usuarios, dos depositantes e demais. Bueno, eu pido-vos, frente aos que din isto, unha reflexión. En Galicia hai oficinas do BBVA,